Estamos no campus coruñés de Elviña. O CITIC, o Centro de Investigación en Tecnoloxías da Información e a Comunicación, ocupa aquí 2 edificios intelixentes nos que desenvolven o seu labor preto de 150 investigadores dos sectores públicos e privados, un entorno mixto de empresa e universidade no que a transferencia de tecnoloxía é permanente. Diego Álvarez é un dos membros do Grupo LIDIA, acrónimo do Laboratorio de Investigación e Desenvolvemento de Intelixencia Artificial da Universidade da Coruña. A súa tese de doutoramento basease na monitorización de pacientes con apnea do sono, un trastorno que lles impide respirar polas noites e que causa graves problemas a quen o padece. A ferramenta deseñada polos informáticos coruñeses, chamada MiaSoft, analiza os resultados e propón un diagnóstico en tan só uns minutos. Un problema que soen padecer os programas aplicados a medicina, sobre todo respecto de análise e diagnóstico, é que soen ofrecer conclusións demasiado categóricas, non? O médico non lle gusta ver que o programa lle leva a contraria, non? Se o médico ten un criterio, pois o programa lle di que ou non concorda con ese criterio do médico, leva ao rexeito dese programa polo médico. O que pasa ao final é que o médico sencillamente non utiliza ese programa porque non se fía do seu veredicto.